Vamos con este, despois miramos o outro. Bueno, nada, simplemente presentarvos a María Ruido, que sabedes quen é, artista visual, investigadora, que máis? Animadora cultural, productora, e que o aplica e o traslada a este tipo de obra que nominamos performance ou videocreación ou cinema ensaio, ensaio visual. En todo caso, tamén coñecedes tres... Ese é máis potente, debe ser por... Non, pareceme bárbaro. Non, pareceme ben, pero cando ela dixo pois foi un amplificado como as obras dela. E iso que estou acatarrada. Que traballan con vestixios, con arquivos, con resignificacións, con buscar, digamos, a deconstrucción ou descifrar, neste caso, falamos de descifrando violencias neste conxénero, e que vaise ver tamén esas violencias latentes cando na segunda parte, na expulsión do lugar, nesa violencia estructural, exacto. En todo caso, ela formouse nesa primeira etapa de formación máis reglada en Historia da Arte. Está moi ben sellada tamén a nivel teórico a publicacións galegas como a Trave de Ouro no seu momento, pero na súa actividade creativa a espazos como S8, como a Fundación Luis Xoane, que prácticamente é alguén que visita en cada edición. Tamén aquí, na Cine Europa, que estará mañá pola tarde un dos filmes que ides ver. No, que non se vai ver. Non se vai ver o de Cine Europa, a Revolución Probable non se vai ver hoxe aquí. Vale, é mañá. Así vades mañán a Cine Europa. Mañá ides a Cine Europa e senón a Numas o Luz, que é onde poderei ir eu. Bueno, o Cineclube de Compostela, que naceu nesta facultade, todos os primeiros anos estuveron aquí, despois pasáronse a Xentalla, que está moi ben sellada tamén os espazos e lugares que nos transitamos para ver esa cultura outra e esas producións diferentes ás do canon. Ela agora vai presentar as dúas primeiras pezas que miraremos para despois haber un coloquio coa sala, e a proposta ten que ver coas pequenas e grandes transgresións, desde o gato bebé ao que non vamos descifrar agora. Entón, María, benvinda de novo e encantadas. Moitas gracias, Marga. Sempre é un placer voltar a casa, sobre todo para as que vivimos no exilio onde fai tanto tempo, voltar a que considero a miña casa intelectual, que é Compostela. Bueno, vou vos presentar as dúas, unha curta moi pequeniña que se chama Le Paradis, e Matera Matísima, que é a película que imos ver agora, e despois veremos Las reglas del juego, que é unha volta a performance. Eu empecé detrás da cámara, diante da cámara antes de porme detrás da cámara. É unha volta a performance a través do conversatorio, e ademais imos a ter o prazer, espero que cheguen a tempo, de que este Brigitte Vasallo aquí tamén, porque hoxe chegaba a Galicia e unha peza, a conversa está feita con Brigitte. Pero primeiro vos vou a falar moi brevemente das dúas primeiras proxeccións. Le Paradis é un autorretrato que me pediron para un festival de cinema e vídeo experimental que hai en Barcelona, que se chama... Pois non me acordo como se chama. Iba a decir Loop, pero ese é outro festival. Bueno, non me acordo, Focus ou algo así se chama. E cada ano está dedicado como a un artista ou un cineasta. Te piden que fagas un pequeno autorretrato. Cando falamos desta sesión e das diferentes formas das violencias, se me ocurriu empezar con esta película porque esta película está feita con anacos de Angochachán, que é unha película dos Straub, de Straub e Huillet, con un guión de Marguerite Duras, feito por Marguerite Duras, e con anacos tamén de unha película de Marguerite Duras que se chama Nathalie Granger. Non é unha película excesivamente coñecida,
pero para min é unha película importantísima. En xeral, Marguerite Duras é unha persona importantísima na miña vida. De feito, penso que con Alexander Kluge seguramente os dous cineastas que máis nos que me sinto máis identificada, cos que me produce máis interés e que saco máis das súas obras para o meu traballo. A Nathalie Granger conta a historia dunha nena que é violenta para os estándares de feminidade, non? Seguramente unha nena revoltosa, unha nena diferente, non? Dunha nena pasiva e que se quede sentadiña na escola. E bueno, dai parte o conflicto que se plantexan a nai e a unha amiga da nai. É unha película que conecta moito con unha película aquí de saber en Mater Amatísima, que é Laura Mulvey, a terceira persoa máis importante da miña vida, sen duda, Laura Mulvey, que está cunha película aquí de saber en Mater que está rodada en planos de 360 grados, en planos uterinos, en planos interiores, que é de Ridley o de Esfinxe, os enigmas da Esfinxe, que é unha película, a película sobre a maternidade dende o punto de vista marxista do cinema dos anos 70. E esta película non está rodada en planos de 360 grados, pero é unha película que transcurre no interior dunha casa, da casa en concreto, da casa de Marguerite Duras en Normandía. Non é tan importante a película en sí, sino a nena. A nena parecese moitísimo a min cando era pequena. É tremendamente parecida a min, levábamos o mesmo corte de pelo, tiña uns xestos bastante similares e además era unha nena violenta. Seguramente hoxe me medicarían, probablemente. Violenta no sentido de que era unha nena revoltosa, non? Entón me impactou moito a película e cando me pediron un autorretrato dixen, sin duda, eu son Nathalie Granger. Bueno, é unha curta de moi pequeniño, son como 3 minutos. Nos parecía que era como un bo comenzo para falar do que se entende por violencia, porque a violencia sempre está conceptualizada ou está descrita normalmente por patróns que non son nosos. Así que, bueno, a veces é bastante fácil ser violenta ou conceptualizada de persona violenta, incluso de terrorista, non? Como pode ser a criminalización da protesta hoxe en día. E logo íbamos a ver Mater Amatísima, que é unha película tremendamente violenta sobre a violencia, e ademais que acaba de acontecer un caso agora mesmo, a semana pasada, dunha nai que matou a súa filla, e ese sempre é un acontecemento monstruoso, a pesar de que a historia está chea de filicidios e chea de asesinatos tanto de pais como de nais. Pero o asesinato da nai é algo que é moitísimo máis monstruoso, ou se considera socialmente moitísimo máis monstruoso que o do pai. Mater Amatísima ten 3 niveles de lectura, 3 capas de lectura. A máis obvia para os xornalistas e as xornalistas na sala é un asesinato que aconteceu aquí en Santiago fai uns anos, fai casi 10 anos, 8 anos ou así, que foi o asesinato da nena Asunta Basterra por parte dos seus pais. E que, sin embargo, e isto ten que ver co título e coa seguinte capa de lectura, se falou del nos medios como un síndrome de Medea, que se chama, non? Como alguén que asesina os nenos para facerlle mal á parella. Aínda que é un asesinato por moitos motivos que vai pasar aos anales da psiquiatría e dos casos policiais seguramente tamén,
por moitos motivos, entre eles porque non está claro o por que unha parella que estaba separada, que estaba divorciada, se poñen de acordo para matar a unha filla adoptiva, co cual a mí me interesa moito este punto porque Mater reflexiona moito sobre a desbioloxización dos vínculos. Entón, neste caso, ese vínculo non é un vínculo biolóxico, por tanto, para min é máis grave todavía, porque ti queres, hai un acto volitivo, non, de traer a unha rapaza, a unha nena de China para que sexa a túa filla. Bueno, se queredes logo falamos máis. Eu me sentí moito como Truman Capote en A sangre fría, porque por moitos motivos, bueno, eu coñecía a Tarisa Navaza, que foi primeiro a primeira persona que saí como falando deste asesinato nos medios de comunicación, porque, bueno, coñecía a parella, evidentemente unha era xornalista, lle pediron, e, bueno, ela non sabía, e pasou. E eu estaba vivindo fora de España nese momento, e cheguei e me atopei a Tareixa falando desto na rúa, e dicindo, isto aconteceu en Santiago, bueno, eu descubrín un Santiago que non sabía del para nada, que non coñecía de cando eu estudiaba aquí. Evidentemente, a segunda capa de lectura é o mito de Medea. O mito de Medea, que eu pensei toda a vida que estaba moi mal interpretado, que é unha interpretación tremendamente patriarcal, pensar que alguén mata aos seus fillos por celos, non? Porque hai un amor que non é correspondido, non? E cando me atopei con Noticias de la Antigüedad Ideológica, la primera parte, que son 3 partes, se non recordo mal, de Alexander Kluge, e vin a conversa que hai de saber de Alexander Kluge con Sofía Royce, que é unha directora de teatro, dixen, pois non son un monstro, resulta que o que eu pensaba sobre Medea o pensa outra xente, e me sentín como moi interpelada, non? Por esa conversa, aí de escoitar, é como empeza Mater Amatísima, cun filme familiar feito por min mesma, que ven a decir algo así como os vínculos de sangue, tú a un marido te lo puedes quitar de encima, te puedes divorciar, pero a un hijo lo tienes que matar. A familia como un lugar de morte, de asesinato primixenio, de enfermidade, non? E a familia como un lugar que construe relacións e xerarquías moi violentas, tremendamente violentas, e que a base do Estado, non? A familia, a propiedade privada e o Estado, non? Engels, é puro Engels. E logo está a última capa, que realmente é esta que representa os fragmentos. Bueno, eu traballo moito con arquivo cinematográfico, con arquivo televisivo tamén. E esta que representa xusto Laura Mulvey e esta película sobre a maternidade, rodada en 360 grados que vos contaba antes, que realmente é a única vez que eu falo e que pregunto sobre quen escolle ser nai, se é un desexo noso, se é un desexo dos outros. As mulleres estamos educadas para respostar os desexos dos outros, sempre, aínda agora, cústame recoñecelo, pero é así, é algo que encarnamos profundamente. E entón, a veces temos desexos que non sabemos se son nosos ou non. Si se pode ser nai de outro xeito, que non sexa o xeito romantizador que o patriarcado nos di, é que é unha especie de cousa dicotómica, non? É o mellor que te pode pasar se non eres nai, non eres nada, non tes lugar social, porque claro, pensade que se deixamos de parir, isto se va al tacho, non? Que o mundo remata, non? Pero tamén que é ser nai cando pares para o clan do outro sempre, non? Para parir no patriarcado e parir para o patriarca, non? Entón,
É unha reflexión realmente, como vos decía, sobre a necesidade de desbioloxizar os vínculos, que empatan moito con toda a liña xenofeminista e todo os últimos pensamentos feministas sobre a construción de novas formas de familia, de Donna Haraway, cando din non fagas bebés, fai parientes, e da necesidade de coidarnos tanto cando eres pequena como cando eres vello, porque na adultez parece que somos autónomos, aínda que non nos somos persoas interdependientes, pero a necesidade de crear vínculos que vayan máis alá dos vínculos biolóxicos ou da familia tradicional, sobre todo nun estado en descomposición como que estamos. Bueno, pues espero que vos interese, logo falamos. Si, estou máis a gusto aquí, ademais teño pouquiña voz. Como que irades, facemos descanso ou continuamos, aproveitando que chegou o Brigitte, para ver... Si tendes algunha pregunta moi concreta ou se queredes que vos explique algunha cousa, por eso supoño que do caso da Xunta Basterra, sabedes, bueno, xa vos expliquei antes máis ou menos os materiais de que está composta a película. Quizá unha cousa que me deixei e que é bastante importante son as dúas Medeas que abren e pechan a película. Hai moitísimas adaptacións da Medea original, que é unha Medea bastante feminista, sobre todo no coro, a obra original, e logo a interpretación de Medea a partir do século XVII con Corneille e con algúns autores teatrais empeza a ser esta, a de que mata porque está celosa, de que mata porque quere castigar ao seu marido, que a deixa, xa sabedes, para casarse con outra persona. As dúas Medeas que abren e pechan, bueno, a liña de continuidade de María Callas, que é a persoa que Pasolini escolle para protagonizar unha Medea. Eu adoro a Pasolini, pero a Medea de Pasolini é tremendamente esencialista, moi esencialista. El escolle a María Callas precisamente porque a Medea, ela ten no seu repertorio esta ópera que é a Aria, que la canta ao final, que é unha ópera de finais do século XVIII. Me sae Massenet, pero non é Massenet, é de outro autor, dun autor francés tamén. É un autor que a mí me gusta moito, pero como vos digo, a Medea de Pasolini é tremendamente esencialista, unha Medea do secarral, mediterránea, dura, de terra cortada, moi impresionante, moi teatral. A Medea última que vemos é unha Medea interesantísima, unha Medea que se non se vos revolveu o estómago porque é tremendamente dura. É unha Medea do norte, unha Medea lacustre, unha Medea húmeda, e é de Lars von Trier. Está feita por Lars von Trier, é unha adaptación de un guión de Dreyer, que Dreyer nunca filmou, non sei se porque non se atreveu, porque non era o tempo, pero é unha Medea interesantísima que pon en cuestión toda a visión da Medea tradicional, e que se acerca máis a esa idea de que os fillos de Medea teñen que morrer porque ao non ter filiación paterna xa non teñen visibilidade no mundo, é dicir, deixan de existir como cidadáns. E esta Medea, ao contrario, a min Lars von Trier non me gusta nada, pero me parece super acertado seguramente, porque o guión é de Dreyer, que é magnífico. Bueno, escollín estas dúas porque me parecen potentísimas as dúas, pero hai moitísimas versións de Medea. Solamente quería aclarar eso. Non sei se queredes, tenes algunha pregunta puntual, porque temos moi pouco tempo e temos que aproveitar que está aquí Brigitte para falar da última peza.
pregunta, comezo pola pregunta e logo fago unha reflexión para volver á pregunta, vale? É por que partes do asasinato e non do suicidio? Para cuestionar a maternidade, non? Ou desbioloxizar, Como do explícame. suicidio. Para desbioloxizar, non, ese vínculo, é dicir, outro día falábamos durante a comida do libro de Berta Dávila, Os seres queridos, onde di que a primeira causa de morte entre as mulleres do mundo occidental no puerperio é a depresión posparto, non? É dicir, o suicidio. Mentres que no mundo non occidental a primeira causa xeral de morte para as mulleres é o parto, non? Claro, se ti desbioloxizas unha cousa que é esencialmente biolóxica e vencellada ao corpo da muller, que é a procreación, a creación de vida, os sentimentos tamén son biolóxicos, é dicir, nos percibimos todo co corpo, o corpo crea tamén a mente, explícome. Propoñer novos xeitos de relación non quere dicir negar a bioloxía que hai tamén nese xeito de relación. Entón, tendo en conta que é moito máis habitual o suicidio da nai, que non se pode facer a situación, por que non reflexionar tamén dende esa perspectiva? Pois non se me ocurriu. Así de claro, yo digo, creo que é outra película, me parece interesantísimo isto, non coñecía os dato de que a primeira, isto me parece durísimo, a primeira causa de suicidio nas mulleres é Non, nas mulleres no puerperio, é dicir, despois do parto, no tempo posterior ao parto, a primeira causa de mortalidade no mundo occidental non son infeccións, complicacións derivadas, senón a depresión posparto. Pois me parece me parece terrible. Me parece que di moito, non, así estou pensando agora, a medida que falo, me parece que di moito deste terror a confrontar unha situación no que te sabes que realmente vas a estar bastante sola. Aínda que haxa, falábamos na comida, non? Que hai outras formas de crianza, máis solidarias, máis reticulares, máis tal. Falábamos de como no mundo rural, nesa cultura que deixamos, ten que ver co que logo falaremos, para convertirnos en persoas diferentes, non? Na sociedade industrial e postindustrial, a crianza é moito máis solitaria, porque no mundo rural, digamos que había unha crianza colectiva per se, non? Os nenos eran un pouco de todos. E seguramente ten que ver con esas estadísticas de que no mundo non occidental, non primeiro mundo, non que chamamos, é máis doado sair viva do parto, como acontecía antes, non? Que realmente os partos eran xogarte a vida, e que, sin embargo, non existe esa depresión posparto, ou non existe tan acentuadamente, ou non leva a morte, non? Entón, me parece unha boa metáfora. Respecto a esa relación entre bioloxía e sentimentos, desbioloxizar, por suposto, desbioloxizar, non nos podemos referir a desbioloxizar con prescindir do corpo, porque o corpo é o noso a nosa maneira de percibir o mundo, non? Entonces, evidentemente non me refiro a eso, sino a trascender eses vínculos que meramente se dan ou parecen darse na familia biolóxica, non? Os lazos de sangue de toda a vida, non? Bueno, non soporto a mi madre, pero é mi madre, ou non soporto tal. Eu penso que todos, a medida que medramos, ou todas, e sobre todo todas as que non atopamos un lugar na estructura patriarcal monógama familiar tradicional, temos unha pequena familia ou unha familia máis ou menos grande escollida, que normalmente non é biolóxica, e que temos outros vínculos, pero ao final, a mí unha cousa que falaba moito coa editora, que é unha amiga mutua, é como hoxe en día
saiu da estea política o pensamento de outras formas de convivenza, ou de outras formas de familia. E máis, temos unha esquerda, entre comillas, que se compra chalés en las afueras y tiene un montón de hijos y recupera a familia tradicional. E sabedes que hai toda unha liña da esquerda rojipardista, tipo Ana Iris Simón, etcétera, que é máis di, mira, chicas, non seáis idiotas, a familia tradicional nos protexe, como mulleres temos que voltar a eso, porque ao final eso son as lealtades que temos, non? E tamén queren voltar á fábrica e ao fordismo, e mira, non vai a ser posible. Eso, hai un algo que falla aí, que a nostalgia, ese pasado que sempre foi mellor. Pois eu penso que non foi mellor. Posiblemente non se falaba deso. Me parece moi interesante o libro de Ornadona e toda unha serie de mulleres que están falando do arrepentimento de ser nai e esa dicotomía entre quero os meus fillos pero odio ser nai. Odio ser nai porque hai un estereotipo do que é ser unha boa nai. É super fácil ser unha mala nai. En canto saes un pouquiño o pé do texto, enseguida eres unha mala nai. Entón, en toda esta reflexión, a mí o que máis me importaba é por que deixamos de falar desto públicamente. Por que só falamos nas ceas? Porque isto se fala, non? Deses vínculos. Sobre todo, estamos nun momento onde o estado de benestar xa está fundido, e máis que vai a estar, non? Parece ser que isto va moi rápido. Entón, temos que buscar redes de convivencia e de sosteñemento da vida, non? Entón, bueno, pois sairemos como sempre saímos, pero hai eso non está nas axendas, e non está na política de verdad. Non me refiro á institución, ao Parlamento, me refiro á política. E isto, a mí, ao mesmo tempo, eu estaba quasi preparando xa outra película que fixen sobre un libro de Mark Fisher, e o último libro de Mark Fisher recupera isto. Comunismo ácido fala desto, de recuperar moitas das cousas que se falaban nos 60, 70 e na contracultura, de volvelas a traer non como utopías imposibles, sino como un contrapeso ás distopías que nos din que o futuro xa está escrito. E o futuro non está escrito, o futuro está por escribir porque somos todos e todas suxeitos da historia. Entón, esa recuperación de cambiar dende dentro hacia fora era para min o fundamental desta película, a pesar de que para vender ya a Fundación BBVA penso que o asesinato da Xunta foi crucial. Eso penso así radicalmente. Tamén vos digo, estrategias para conseguir diñeiro de produción. Unha desas. Creo que non respostei a túa pregunta, pero bueno, é que a verdade é que non se me ocurriu. O mito de Medea me parece tan potente que facía tanto tempo que quería facer algo sobre ese mito, como o mito de Ismene tamén, que me parece tamén moi de Antígona e Ismene, non? Casi todo o mundo trata de, bueno, Antígona como un personaxe político importantísimo, como esa recuperación do corpo do irmán e a reivindicación do corpo do irmán, e ao contrario, a mí me interesa moito máis Ismene, que a mí que me dis, eso política patriarcal, non teño ningún interés no corpo do irmán, non? Bueno, penso que hai algo aí nos mitos que nos interpela, que nos sigue interpelando, non? Porque senón non durarían ata hoxe, non? Non, estaba falando de Antígona e Ismene porque me interesaba moito Medea, facía moito tempo que quería falar dela, e tamén me interesa moito Antígona, pero, bueno, cando teña cuartos para facela, farei unha reivindicación de Ismene. Bueno, non sei.
Así, eso interésame moito, mira. Sempre hai relecturas de relecturas, é unha especie de pinipón no, que se dá. Bueno, disculpa, Antígona, a relectura que estamos facendo de Antígona. Antígona non responde nin a lei do fogar, nin a lei do sangue, nin a lei dos deuses. Para igualarse cos dereitos do irmán, está defendendo a lei non escrita, que aínda non existe. E o único modo de igualarse é na morte. Joder. No. Sempre temos que morrer, Sabedes como estamos, non Isto quería meter ahora isto. Non quería meter ahora isto. No. Telma e Luís. Non é Telma e Luís, non é unha idea de Margarita Ledo. É María Xosé Monzán, que coñeces, e son teóricas que se está revisando completamente esta figura, porque non é porque é unha figura que queda entre ceo e terra, non pertenece a ninguén, Antígona, porque non pode ir para arriba nin para baixo, porque para ir para baixo terían que matala, e non a condenan a morte, senón que a encerran viva. Que toda unha tradición de pechar as mulleres en vida, que decir, na casa, nos conventos, etc. Pero o discurso dela, o que está reivindicando é a lei que aínda non existe. Porque hai que pensar unha cousa. Eu supoño que dixen máis veces. Pericles ten moi boa fama. Bueno. Pero na Grecia de Pericles as mulleres eran menos que os escravos. Porque o escravo podía liberarse e a muller nunca podía acceder á cidadanía, a ningún dereito. Entón, é unha lectura que a mí me interesa particularmente. Entón, claro, por que nos agarramos aos mitos? Porque teñen esa forza de que chaman a atención. Porque poden ser, porque duran e duran en cada momento os interpretamos de xeitos que nos interesan. Teñen moita forza, non? E bueno, pois nada, temos que falar de Antígona Ismene. O dixemos aquí, bueno, que chungo, non? Sodes vos que tedes que acompañar a un resto, o exilio. É moi interesante todas estas relecturas. Sí. Infinito. Pero non salimos do circo. Bueno, vou vos a presentar brevemente las reglas del juego e despois, aproveitando que está aquí Brigitte, sí, porque senón continuamos e non, pois logo, Bueno, pois presento moi brevemente las reglas del juego e logo falamos un poquinho máis. Las reglas del juego nace de moitas conversas que Brigitte e máis eu tivemos anteriores, porque tiñamos outro proxecto que non saiu, e a partir de aí descubrimos que tiñamos moitas cousas en común, entre elas unha terra e unha familia que comeza, a conversación comeza dicindo Brigitte que ela ten a familia pero perdeu a terra, eu perdín a familia, bueno, perdín aos meus pais porque eu crecín sin os meus pais que estaban en emigración e tiña a terra, non? Las reglas del juego fala de convertirse en outras persoas, da violencia fundamental, que é a violencia que exercen as institucións sobre nós, múltiples capas de subalternidade, múltiples capas de violencia, non? Falamos dunha violencia por ser mulleres, unha violencia lingüística, de feito a peza comeza en galego e logo continúa en castelán, de unha violencia de clase. Fundamentalmente fala da violencia de clase, non falamos da violencia de ser persoas racializadas porque non o somos, non? E non imos a falar por outros. Sobre todo fala desa cuestión, da performance de clase que tes que facer cando inicias un traballo en algo que aparentemente é de todos, pero non é verdade, que son as institucións culturais,
culturais, o sistema de arte, o sistema literario, en fin, o discurso e a representación, que sempre foron controlados por unha clase moi determinada e sempre tiveron unha funcionalidade moi clara. No caso do Estado español, penso que non é baladí que se xamos máis ou menos da mesma xeración, houve un momento aí que se abriu unha certa ventana de oportunidade, eso nos permitiu acceder a un certo grado de educación ou non. No caso de Brigitte, pois xa vos contará ela ten unha confrontación máis grande coa academia. Eu vivo da academia, eu son profesora de universidade, entón para min foi como moi instrumental, non? O feito tamén do acceso á universidade. Pero, en todo caso, do que nos falamos do acceso ao discurso público e á representación, a xerar imaginarios ou a remezclar imaginarios públicamente. E iso, cando ves do rural e cando ves dunha familia traballadora, supón un desclasamento e unha violencia que conleva ese desclasamento que está inscrita no corpo. Está inscrita en xeracións, nós non temos cabeza nesa conversa, porque nós somos nós, pero somos outras tamén. Somos as nais que non foron á escola, somos as aboas que nin soñaban con ir á escola, somos xeracións de persoas que teñen corpos marcados polo traballo físico. Nós, traballadoras intelectuais, traballadoras cognitivas, cognitariado, temos un peso de todas esas xeracións que nos atravesan e tamén unha violencia inscrita en nós. Da cuestión de clase, que é unha cuestión da que non se fala nos ámbitos das artes, da cultura, da universidade, e do que vai esta peza. Da recuperación, como vos dicía antes, tamén dun xeito de facer que podemos chamarlle cine expandido ou performatividade posta en imaxes, que para min ten unha lógica anterior a de cando me poño detrás da cámara e que está moi basada na palabra, na conversa, que tamén un xeito de relacionarse moi das mulleres, moi de estar dentro e de crecer e de compoñer a través de redes de palabras. Vemos, se vos parece, a conversa e logo falamos. Queres subir? Te animas? Estou un pouco sobrecollida, polo... Estou un pouco sobrecollida. Non, claro que non. Nos quedamos aquí abaixo. Sí, mellor. 20 anos, sí. 11 anos, é xusto a mitade, sí. A verdade é que... Sí. E, agora xa non está. Esta peza se fixo para Palma. Isto é importante para o curso de idioma, porque en Palma todo se fala en inglés. Entón, teñamos que subtitular en inglés. Isto é moi interesante, porque falar desto en Palma, que é un sitio absolutamente colonizado, con a cultura de clase, é un sitio bastante espeluznante, non? Me parece, eu agora vexo
E me parece que, madre mía, o que fixemos aí. Non, eu estaba, o sea, cando estábamos rodando en Can Marqués, estábamos... Non ten pila, sí, sí. Secuencia. Non, este sí. Que isto é un plano secuencia. Os insertos da cámara tiñamos 3 cámaras, unha cámara xeral e unha cámara para cada unha, pero que non ten edición, aínda que a edición non se notaría, non? Porque non temos a cabeza, pero que conserva esa fluidez de unha conversa, non vou a decir de café, porque igual no café decíamos nomes que aquí non dixemos, non? Ou diríamos cousas peor ditas, non? Pero que sí que era unha conversa, digamos, unha destilación de conversas que tivemos moitas veces, non? E iso non está ensaiado, non hai un guión, me parece que esa fluidez tamén é produto de que o que decimos realmente nos atravesa os corpos. A reacción da xente cando ve, bueno, hai xente, por suposto, que non quere escoitar falar desto, pero en xeral, porque somos o 99%, non? En xeral, se sinten moi interpelados. Se sinten moi interpeladas, sobre todo a xente que traballa neste tipo de traballos onde o teu pasado queda borrado, non? Porque non está ben falar deso, e moito menos decir que non podes falar ca tua nai, porque a tua nai deixou a vida para que ti tiveras unha vida que non correspondía. Ninguén quere escoitar esas cousas, non? Non sei se queres. Eu que vai, boas tardes, eu non viña aquí a falar, eu viña como a darme o agasallo de escoitarvos a vos. É a primeira vez que a vexo en grande, ou non a vira así en grande, viramos nas galerías, pero sempre entra e sae moita xente. Impresionante, outra vez darte as gracias por invitarme a estar aló e sí, é moi emocionante como ese rexistro tamén de tantas cousas que son nosas, ¿no? A min sí, emocioname velo, así que gracias outra vez, María. Gracias a ti, corazón. Non sei se quere o que vos saia, non sei se queredes decir algo, si tendes... Si, a mí me parece que isto non é baladí, o feito de escoller un lugar como Can Marqués, o feito ademais que houbera unha alfombra rosa e verde e nos, sin sabelo, íbamos vestidas con zapatos, que é o que máis se ve, con un zapato verde e outro rosa, porque a pesar de que a mí me gusta moito o low-tech, xa o teredes comprobado, me gusta moito resaltar un tipo de edición moi Frankenstein, que se noten a diferencia de materiais, que se note que está feito, que non hai detrás un impulso preciosista, porque creo que hai que utilizar a beleza cando hai que utilizala
pero non estetizar as cousas, non? E logo a veces vexo as cousas e digo, aquí quizá debería de ser, pero non porque me parece que cada momento ten a súa linguaxe, cada peza ten a súa linguaxe, e esta é unha peza que tiña que ser vela, porque a beleza está en eso, está en decir estas cousas, non no outro lado. Bueno, a min isto de que o que facemos, a min me impresiona moito cando falamos deso de nós estamos aquí, pero estamos aquí por responsabilidade, non por vocación, nin porque non podo evitalo, facer arte. Mira, eu podo evitar super facilmente facer arte, se tuvera outra cousa mellor que facer e a vida solucionada, xa te digo yo que nos íbamos de crucero. O sea, é unha tontería eso. Eu o digo moito en clase, os meus alumnos non lle gusta, porque eu dou clase nunha facultade de arte, entón está cheo de aspirantes a artistas, e isto é terrible, cando eres aspirante a artista. Porque, ademais, pensas que a historia non pode pasar sin ti, e a historia pode pasar sin todos nós xuntos, o sea, é así. Pero por que estamos aquí? Pois recuperando algo que decimos que o que somos é tempo, en que imos ocupar o noso tempo vital, podes actuar como si ti surdiras como un cogomelo, non? Que non tes nin pasado, nin futuro, nin deixas, nin estás arrelado en nada. Ou podes actuar con este entorno sendo consciente do que decíamos antes, de que somos suxeitos da historia, non? Entón, bueno, a min personalmente estar aquí pois é unha forma de reivindicar eso, de reivindicar a xente que non ten a posibilidade de falar públicamente, que no meu caso, como no caso de Brigitte, como non temos estirpe, temos que construir xenealoxía. Eu creo moito nas xenealoxías. Tivemos unha conversa en Madrid na galería que foi un pelín máis violenta que a conversa rodada, e falábamos desto, non? Do importante que era construir xenealoxía, que non ten filiación biolóxica, enlazando con que dicíamos antes frente a estirpe, que sí ten unha filiación biolóxica. Ti eres quen eres porque estás nunha familia, che ven dado, non? Bueno, a mí me ven dado, pero é que ademais eu quero falar en nome da miña familia que non ten esa posibilidade. Si, eu nesta cousa de para quen falamos, para quen escribimos e para quen facemos as cousas que nomeabas, eso para min é como central cando estou, por exemplo, escribindo, lembrarme de para quen escribo todo o tempo, porque, claro, hai moitas direccións onde apuntar, para min sempre hai unha cousa clara que eu parto da xenreira, eu escribo por xenreira puramente, senón, ahora falábamos, cando decíamos do placer e tal, a min é porque hai unha cousa da que quero venganza, e entón fago así, non? Pero eso é o lugar de partida, pero para min non é a ferramenta, non me sirve como ferramenta. Entón, dende esa xenreira, o que é máis doado é adicarme a insultar o poder e a responder ao poder. E fago, todos os libros teñen entón a primeira parte que eu escribo durante meses e meses e meses e meses contestando as cousas ao poder. Esa é a parte que eu non publico, porque non ten sentido. Eso é outra vez estar secuestrada polo poder. Entón, teño que valeirar todo eso para que poda empezar a aparecer o outro, que como falo para nós, que para quen eu quero falar. Pero ao mesmo tempo, como o sistema é tan fodido, tamén está o peligro de é para a nosa xente, pero dende onde? Para a nosa xente sendo nosa xente. Porque senón tamén volvemos outra vez a volver a ser nós as mesías da nosa xente e imos aló outra vez a facer todas esas cousas paternalistas e tal. Entón está sempre todo ese xogo que non é doado porque, claro, o sistema é poderoso e grande, témolo inoculado. Entón, esa vigilancia constante dende onde e como facemos. Sí, respostamos.
Pois eu penso que falamos xusto desto, non? E de feito a conversa na galería rematou así, non? O noso éxito personal, sí que temos éxito, porque, bueno, se brillid máis, pero que sae máis nos medios e tal, pero quero decir que o noso éxito personal é un fracaso colectivo, non? Creo que durante a conversa falamos deso, de como o sistema sempre deixa pasar a certos individuos e te dice, ves, como eres inteligente te dejamos pasar, ¿no? Y además, mira, además eres una mujer, mira, vete a cagar. O sea, é como pensar que non hai racismo porque Barack Obama foi presidente de Estados Unidos. Justamente eso non fai máis que falar da excepción da regra, non? E, ademais, Barack Obama foi un presidente terrible, porque tens que ser terrible. Igual que eu penso que parte do que facemos é un sobreperformance, non? Dese desclasamento. E portámonos ben, eu o digo, eu fui unha nena que me portei moi ben, porque tiña terror, porque se non me portaba ben e non chegaba ás expectativas dos meus pais, estaba fodendolle a vida aos meus pais. Non tiña ningún sentido todo aquilo. Cando tes 7 anos, vos recordades, non, da nena de Natalie Granger, cando tes 7 anos e tes todo eso xa encima, xa eres consciente de todo eso, bueno, tiras o carro das muñecas como mínimo, non? E eu me sentí toda a vida moi presionada por eso. Ese falar dende a senreira, dende o resentimento, non? Se convirte, tes unha parte da túa vida hipotecada, de algún xeito. Polo tanto, penso que eso non é certo. O sistema da arte, o sistema da literatura en xeral, o sistema no que vivimos é moito máis clasista do que falamos aquí, moito máis. É terriblemente clasista, civilinamente clasista. E se nos sentimos cuestionadas no mundo da arte, sinceramente, me dá lo mismo. O sea, me dá igual, porque unha cousa, me parece importante saber para quen falas, pero sobre todo de quen buscas a legitimación, de quen buscas ese recoñecemento. Mais que para quen falas, porque eu sei para quen fago o cinema, e para quen fago o cinema que a xente pensa que ese cinema non está destinado. Eso é importante. É que a xente non vai entender. Perdón, o que non entendes eres ti. Ti eres o que non entendes. E máis que eso, ou ademais de para quen falas, quen queres que recoñeza o teu traballo. E sinceramente, xa chegados a unha idade, que hai cada vez menos tempo, non podes esperar o recoñecemento de certas persoas. É como facer cinema feminista e pensar que entres no canon do cinema, que é absolutamente machista. Entón, penso, eu hai moitas cousas que hai 20 anos che contestaría de outro xeito e que agora como que fixen unha limpa na miña vida, porque cada vez me queda menos tempo de vida e non podo estar agardando o recoñecemento de certas xentes, non? Entón, para quen falamos e quen queres que che recoñeza. E a xente que quero que me recoñeza, sí que o recoñece. Sí, o tema da diáspora rural, pensando na clase, o tema da diáspora rural creo que está como pouco incorporado ao imaginario de clase, non? Aínda que hai moita xente facendo traballos, se fixeron traballos super interesantes, pero claro, a resistencia é moi grande, porque falar do tema da diáspora rural, reivindicar esa memoria, apunta a cousas que son fundacionais, que é o tema do progreso, da evolución da civilización a través da cultura burguesa, das cidades como paradigma de todo, é como o atraso, o progreso, apunta a cousas que son como pois eso, fundacionais, non? Entón, eso está por pouco incorporado na cuestión da clase, e despois hai outra cousa da clase que tamén fala moito a María deso, que é moi interesante, que a clase parece unha cousa que é voluntaria, o cando menos culpa,
dos ricos non é culpa. Os ricos nunca teñen culpa de ser fillos de quen son. Que tú dis que culpa, pero si é un chollo ser fillo de quen és, no? Pero, bueno, non nos señais porque non é culpa súa ter nacido fillo de marqués, como Ana Torroja, non? E ser mecano. Pero os pobres sí que como é culpa do pobre ser pobre, porque como estamos tamén na cultura do esforzo, se ti és pobre é porque non te esforzas dabondo e porque a máis estás como obligada a esforzarte. O capitalismo neoliberal, que o eu do capitalismo neoliberal é terrible. Entón é como dificultoso de falar de clase en términos estructurais porque non se entende como unha estructura, como se esa estructura xa estivera desmontada e ti podes chegar onde queiras dependendo do teu esforzo personal e xa está. Mesturando un pouco co tema anterior da maternidade, non? E como proxectamos eso para o futuro, porque estamos en espazo porque nos trouxeron ata aquí e a que outros espazos levamos a xente a que nos levamos da man, non? A min preocupame un pouco trasladarlle descrasamento ou unha lingua que os seus avós e a súa avoa non entendan a miña filla, parece moi preocupante, intento evitalo, pero entendo que así tamén a estou privando de un certo capital simbólico que lle podería dar, ou o mellor non, porque o mellor me flipo e en verdad falo como non sei se vos tamén pensades neso, non? Como somos debedoras das familias que nos trouxeron e de alguna maneira estamos xerando esa nova relación coas nosas fillas, non? Bueno, eu quería primeiro aclarar que a miña primeira lingua é o galego, polo tanto eu podo falar ca miña nai e ca miña avoa. Non se trata deso, sino dunha linguaxe que, bueno, era máis eso. Pero, por exemplo, en Galicia penso que eso é un problema que en Cataluña é outro, non? O tema da lingua propia, non? En Cataluña a lingua, o catalán, é da clase dominante e en Galicia non. E iso é algo que marca as nosas vidas e que marca o devir como nación, non? Aí temos a Margarita, que creo que está moi presente esa inscripción tamén. A ver, como teño unha filla gata, que se chama Medea, por certo, Mede para los amigos, pois, bueno, é broma. A mí me preocupa moito isto, de como transmitir eso. Cando decimos, ou falamos dende a senreira, non quere decir que haxa unha inoculación, que o primeiro, eu non creo que o resentimento de clase sexa negativo e transmitilo. Creo que é obvio. Volvendo a Mark Fisher, el fala de construir, de articular un sentimento colectivo fructífero, políticamente asenciable, non? Emancipador a partir desa senreira, non? O que é jodido é meterte na tua casa e dicirme da merda de vida teño porque eu querería ser de non sei que, me cago en tal. Bueno, ou, non sei, reconducir eso destruíndote a ti mesmo, non? Ou a ti mesma. Pero evidentemente creo que isto a min gustame moito la estética de la resistencia de Peter Weiss e o feito de construir unha cultura popular, pero popular non de entertainment pop, porque a entertainment pop é do capitalismo e non é popular. Está asociada absolutamente ao control das clases dirixentes sobre a cultura e sobre o que chamamos cultura popular hoxe en día. Senón esa cultura popular de clase, unha cultura popular que non considere que, isto era unha frase do meu irmán, que Kafka era burgués. Isto era un batiburrillo de certos progres dos 70 que era como, non, isto non se lee, non se... Supoño que era parte, non sei, de un entendemento moi estricto, non? De certas partes da cultura, e como nos decimos, aquí as que facemos alta cultura somos nós, queridas.
somos nós. Como apropiarte da cultura, como colonizar esa cultura, como facer esa cultura realmente unha cultura popular, transmisible, pero non baixando o nivel. Non? Eu sempre digo en clase, non vamos a ver pupurrís de Godard ou alguén falando de Godard. Vamos a ver a Godard directamente, que pode ser un señor detestable en moitas cousas, pero ten unha maneira de facer cinema que nos mudou a mirada, non? Entón, é francamente difícil a túa cuestión. A mí me parece, bueno, para non solamente por unha transmisión directa aos teus fillos e tal, como educar a nenos que todos temos ao rededor, porque eu teño sobriños e teño nenos ao rededor que tamén participo na súa crianza, na súa educación, sino como transmitir isto sin que conleve a idea de castración, de que me teño que estar controlando, de que isto non é placenteiro, de que isto non é poderoso, non? Esa idea das feministas dos 70 de displacer, ruptura do displacer visual radical, non? E as contestacións posteriores. Penso que estamos nese bucle e non é fácil, porque sí que hai que facer exercicios de ruptura. Penso que sí que hai que facelos e hai que cortar tamén. O da lingua, recollou da lingua, eu coñezo a situación da lingua aquí en Galicia, coñezo a máis gracias a vos que me estades acompañando en entender cuáles son os procesos. En Cataluña o proceso é distinto, pero eu faloche como diáspora. Fíxate que esa idea de falarlles aos fillos e as fillas a lingua dos ancestros é como clara, non? Aínda que non todo o mundo faga, pero como clara, non? Parece como unha boa idea, pero dende a diáspora, eu que estou en lingua minorizada, o que se nos conta na diáspora é hai que defender a lingua do país. E entón aí non é tan claro se o que temos que aprender e o que temos que transmitir é o galego, o que temos que aprender e transmitir o catalán, e tampouco é tan evidente que tú podas estar maternando ou criando, acompañando a crianza en non sei cuántas linguas, tampouco somos máquinas de linguas así simultáneas. Entón, o tema de entender a lingua materna en singular, como se só poidera haber unha, e despois todas esas cousas de algunhas nacións, como Cataluña, por exemplo, non sei se Galicia, pero como Cataluña o podo afirmar, de non incorporar outras linguas ao seu pasado, as linguas migratorias non entendelas como linguas tamén do país que poden acompañar a defensa da lingua en tanto que defensas das linguas, poñenos as poblacións da diáspora nunha situación moi complicada entre eses dous bens, entre esas dúas cousas que as dúas son boas, parecen boas ideas, pero que ao final son contradictorias e que estamos todo o tempo asiñaladas de por que non estás defendendo esta lingua, por que estás defendendo a outra. É un conflicto que é constante e que se vive con bastante tristeza, por decir algunha cousa, é bastante violenta a cousa. Onde foi a primeira sesión, non na aula de